Vale. En primer lugar, quero mostrar o agradecemento ás compañeiras e compañeros que hoxe viñeron en autobuses a acompañarnos e daros alento dende fora do Parlamento e esas 200.000 persoas que estábamos tamén berrando esa marea indignada contra o atropelo que supón este hospital privado e a privatización da nosa sanidade. Levamos aquí denunciando dende que entramos en 2012 esta situación. Foi das primeiras cousas que fixo este grupo dende a entrada do seu no Parlamento. E as primeiras cousas que fixo o goberno foi acusarnos de mentir, de exaxerar, de sermos catastrofistas, apocalípticos, de negar a verdade, etcétera, etcétera. Hoxe non sabemos só que tiñamos razón, senón que con horror poidemos comprobar as consecuencias da privatización. Defendimos desde un inicio que o hospital debía revertirse ao público, que o contrato debía ser rescindido por todos os incumprimentos contratuais. E a bancada popular e o goberno exerceron de necios como se non souberan o que estaba acontecendo. Como cando en 2014 esta mesma deputada advertiu que rematara, que finalizara o prazo no cal tiña que ser entregado ese hospital, que non cabría nos pliegos de cláusulas administrativas posibilidade de prórroga e aínda así a Xunta de Galicia prorrogaba esa entrega do hospital. Todo vale en incumprimentos para cando é para beneficiar as empresas privadas. Hoxe solicitamos a creación dunha comisión de investigación porque dentro do modelo PFI nin tan sequera se cumplen coas mínimos establecidos. O motivo ofrecido polo goberno para o modelo PFI era que este non computaba como endebedamento público para cumprir cos criterios de acordos de Maastricht. A UTE debía aportar un 20% do financiamento e conseguir o outro 80% mediante crédito. Sin embargo, isto incumpriuse dende o inicio. E as caixas que tiñan que aportar esa financiación, unha delas, por exemplo, a CAM dos seus amigos do País Valencià ou Bankia do seu amigo Rato, quebraron polas súas propias políticas ou a propia Nova Caixa Galicia. E, polo tanto, foi a Xunta que tivo que buscar ese financiamento, 180 millóns de euros do Banco Europeo de Investimentos e 30 millóns de euros de Axis, un fondo de capital risco do Instituto de Crédito Oficial. E, polo tanto, financiamento público que agora mesmo non está a contar como débeda e que debería estar contando como débeda pública neses orzamentos. Unha financiación irregular que nos consideramos debe ser investigada. Incúmbrense os criterios de risco establecidos por Eurostat. E, ademais, estes retrasos derivados da falla de financiamento foron os que motivaron que non se cumplisen con eses prazos estipulados, os mesmos retrasos que fan que agora lles entren as presas por abrilos ante o período electoral. E abreviar un traslado que debera de durar alo menos 7 meses nun traslado que, segundo a Xunta de Galicia, vai durar 2 meses. O novo hospital de Vigo non só non está listo, senón que as súas calidades non cumpren coas mínimas calidades que debían corresponder a un hospital do século XXI. Inundacións continuas nun hospital recén estrenado, rotura de tubases, ausencia de puntos de auga, teitos que se caen, paredes de pladur onde non se pode colgar absolutamente nada, ausencia de laboratorio central, hospital con resonancia magnética nun camión, hospital que abre sen TAC, con servizos de pago, un hospital sucio, sen grúas, sen maquinaria, con barreiras arquitectónicas, un hospital mesmo sen libro de reclamación, control de calidade subcontratado a traverso de Galaria a unha empresa creada ad hoc un capital de 3.000 euros na casa dunha señora alto cargo do Partido Popular, a segunda de a bordo da sanidade madrileña cando se privatizaron precisamente os laboratorios, a segunda de Güemes que é precisamente o conselleiro de Unilabs o que a Xunta acaba de concederlle a adxudicación do laboratorio central, a súa porta xiratoria unha e outra vez. E, polo tanto, pedímoslle que faciliten que as galegas e os galegos coñezan esta realidade. Non lle pedimos nos, senón as traballadoras e as traballadores. Esas 200.000 persoas, galegos e galegas, que saíron o día 3 á rúa para dicirlles que non aturan máis as políticas privatizadoras do Partido Popular.